que non volvo ata que saia o sol. Jenny, encantadísima. Qué ilusión estar aquí contigo neste recanto de Lugo Norte. Hola, José, que tal? Eu tamén estou super encantada de estar aquí contigo. Estamos aquí no meu recanto. Representaría a Mariña Lucense, a Terra Chá, que é onde vivo, e, bueno, tamén represento a Meira. Estamos no meu lugar de traballo, que é o Parador de Vilalba, unha fermosura, polo que podedes ver. Pode representar a un recanto donde eu vivín, donde eu nacín, donde eu crecín, fixen toda a miña vida aquí, pois para min é un orgullo. Estamos na torre do Parador, que se chama a Torre dos Andrade. Andrade, hola, que tal? Mándoche un biquiño, por si queres vir algún día. Como é a túa historia coa música? Xa cantaba dende moi pequeniña. O que pasa é que nunca me atrevín a facelo público. Melendi é o meu artista favorito que teño no mundo, o meu crush. Somos moi fans de Moi Melendi. Sin pausa pero sin prisa, procurando no hacer ruido, vestido con una sonrisa. Xa non me atrevo a tanto. Cuando zarpa el amor, navega ciegas es quien lleva el timón. Pois decidín apuntarme a recantos para dar visibilidade un pouco ao que me gusta facer. É un programa da nosa terra, da TVG, pois vi unha oportunidade. O meu soño sería poder dedicarme á música. Son Jenny, xa me coñecedes un pouquiño, represento a Lugo Norte, espero que vos guste moito a miña actuación e que poidades estar orgullosos de min. Espero que vos gustara este pequeno vídeo. Un biquiño.